¿Y cómo conocisteis tu abuelo? De novios. ¿Cuándo conocisteis? ¿Cuál vuelo? Abuelo Martín, ¿cuántos años tenías cuando conocisteis? Ah, mira, ahí tuve después, ahí me enamoré de un novio, íbamos a un baile. Y estando en un baile, pues claro, los mozos lo teitan un catalejo. Pero resulta que ahí teníamos un burro que era muy, muy espabilado, andaba muy ligero. Y miña sogra, que ainda temos para abaixo unha eira donde se trillaba o pan, o centeo e o trigo, e tiñan despois feitos unhas chozas con as facinas, porque ali toda xente, pois casi moita xente sembraba e se feía o pan, se amasaba e se moía e feían a fariña e íbamos ao forno e de toda esa maneira. Pois un día le dixo mei cuñao, le dixo que ainda vive mei cuñao, le dixo, mira Martín, se chamaba Martín, que aí está a foto. Le día, mira Martín, te tes que casar con a filla de Chontiriño, que é moi lista. Te tes que casar con ela, mira, a joven aí con o burro, mira. E aí, como ya era tan lista, ya demasiado, le pegaba o burro, cando viña subindo unha costiña, e despois o burro lo empezaba a rosnar. Ah, a ves, ya ven aí a filla de Chontiriño. Bueno, por así pasó. Pero dimos despois o bailo. E tiña aí unha amiga, que ainda vivía aí, e nos dívamos o bailo, despois lo feia. Maire, amola escondemos e así non nos sacan a bailar. Bueno, pois pues, aí me escondía, pero aí nunca riñí con el. Foi 8 anos, día por día, novia do meu home. 8 anos. Aí nunca riñí con el. Non porque non tiña motivos, non tiña motivos. Pero ela era da garra tica e curva. Lo foi, pola amola escondemos e así non nos sacan a bailar. Despois ya, cando divas o bailo, pois te iban a sacar os da gais. Anda, pelma, a mí non me marees. Ya te ripuxaban por a man e tú dale que te pego que non, pero cunha gana de que te fora outra vez. Pero ela non, ela riñía moito con o novio. E non riñía. Bueno, pero aí, como estaba con ela, ela riñía e le pegaba caso papo ao novio. Mai que son papo. Bueno, pois digamos o baile. Cando estábamos ya no baile, ya levábamos ali os cuantos domingos, lo feían. Mira, Mili, porque a mí me chama Mili. Mira, Mili ya se está empinando con o novio. Se empinaban, era poñermos así de pés, un y oito. Ya se empinan. Ah, Dios, un día le dixeran a mei pairi. Porque mei pairi tamén, como se morreu miña mairi, se estuvo un ca miña abuela. E despois lo feía. Lo es y dagal que me han dito que tes pai un dagal que anda detrás de ti. Coño, aí me calaba e non me día nada, pero antes, pois a xente na máis. E non me enamorí por él, me enamorí porque me gustou, a ver se me entendis. Pero algunhas le gustaba que tuveran oliveiras para variar, que tuveran bos fincas, porque así eran dos riquiños. Despois ya se enamorou de mí e estando un día ali no baile, pois ya dixeran, agora temos que ir a tomar café. Adiós. Cando cheguei a casa me dixo, e ya estivo hasta tomar café mei pai e me dou con un pouco con unha tenada que despois le pesou cando me tirou con as tenadas e íbamos aos cafés que estaban en a plaza a tomar ya un café con o novio. E era un café moi lindo. Bueno, pois ya tomábamos o café, ya viño despois más pa dientre, porque ya era, levábamos ya moitos anos, e un día, pois dixeran que ya nos tiñamos que casar. Ah, pois viño a cuaresma. E na cuaresma non había baile, pero despois naquela época non había baile niñón. Te tiñas que ir pro campo con un novio de paseo, cada un día paseilao. Nin había baile, nin había diversión de ninguna maneira. Na máis era dil de paseo. Bueno, pois ya íbamos de paseo, nos viñamos pa casa, íbamos pa un horto, a enamoración, ya se sabe como é, porque toda xente é así igual. Bueno, pois ya nos viñamos pa casa. Ya viño despois o tempo que de guía te tiñas que amonestar e de toda esa maneira. Entonces miña abuela, cando me foi a pedir miña sogra e a Idelti que cando te querías casar, pois nos asentamos ali na cudiña e me dixo miña abuela, mira, esta noite te tes que dir pan cá tía Aurora, porque como ten que vir tu sogra cando sea, miña abuela fide unha cazuela de angelillas,
que os boliños que se faden con leite, pues se coden con o leite outra vez, leite a canela, bueno, está moi rico, son angelillas. E aí me foi, cando ya vi que ya viría, que sabiría, digo, pues ya me fui pa casa. E o día que nos amonestamos, te vai a buscar, si non ten hermanas, te vai a buscar unha vidiña ou un familiar, e tens que dir a comer aquel día en cao a sogra. Pero aí diban cá a miña sogra como quen ven agua a miña casa. E non tiño, nunca reparí de que era, si era novis, non era. E algúnas non, algúnas nada máis diban alá o primeira vez cando se casaba, se diban a amonestar. Pero aí me fido a comía, foi a comer, pero aí había di moitas veces a súa casa, diamos a matanza e dibamos to. E despois ya me fido, ya nos amonestamos, aquel día te faden un bo arroz duci, unha bo paella, bueno, unha comía extraordinaria, moi contenta, ya te toman, faden ali despois o café, pois non te vas despois a tomar o café. E viño o tempo de o casamento. E o casamento, pois nos fomos a, cando ya te divas a casar, te vestías, e tú te tiñas que meter en un cileiro. Non sabes que é o cileiro, é unha alcoba que nunha sala grande había como un cuartiño, pero iso se chamaban cileiros, le tiñan unhas cortinas a cá porta desas. E entonces cando ya te vestías, tiñas un traje pa dir de novia e tiñas outro traje pa ser de por a tarde. E cando chegaba o novio ao cileiro, te dicía, hai ánimo. Hai ánimo. Bueno, pues, non sei se le dixi sí, se le dixi non, boi, como estaba nerviosita. Resulta que me tiñan que traer un ramo de flores de amor a Leixa e por casualidade aí chegou a hora de casamento e o ramo non o li vi no brazo porque non mo trouxeran. Estaba ya na igrexa cando chegou con as rosas. Bueno, pues hacemos ya do casamento e ali despois, antes de casarte, preparas ya as carnes que te. Tiñan cabras, me habían matado dos chivarras grandes. E despois se le cortou, se le partiu unha perna a unha vaca na serra. E foran a buscar carne, ali había carne pros perros. Oh, maidita, banastras de carne, veña a preparar. Bueno, pues ya se vamos agua a comía. Viño, estamos no casamento, nos casamos. E despois de que saís dali, pues vas ao ayuntamento. E dali vas ao refresco a casa. Alites de tos dorcis, de to maneira, ese é o refresco. Pois sais do refresco e te vas ao bailo. E pois que sais do bailo, te vas outra vez a comer a mediodía. Acabas de comer a mediodía, tes o cudiu de garbanzos, e pois te tenen a roduci, natillas, ou coisas desas pa de postre. Pois acabas daquilo, te vas outra vez de tarde ao bailo. Iso era todo día estar comendo. E viña por a tarde e tiñas que dir outra vez un refresco. Bueno, e despois do refresco, outra vez o bailo e despois outra vez a cial. Bueno, pois pues, ya que acabamos ya de cial, pois pues te estaban a expectativa a ver cuando te, a ver con, por onde te divas pa escaparte, pa casa. Adiós, non te escapabas. Bueno, farían por el feito que te escaparas, nos escapamos. Pero cando íamos, queríamos dila e tal, nos tocorin en a porta. Amigos. Tuvemos que dir a abrirle a porta si non mo la rompían, eh? Si non la abrimos a porta, sí, te rompían a porta. Tuvemos que dir a abrirle a porta, se mos aprastoren ali na sala, hasta que le dou gana dirse. E nos con unha gana de que se foran. Nos dixen, prenda, non se dirán. Pero non le tiñas que ir de nada porque te daban ainda máis a lata. Mos asentamos ali hasta que le dixeran, bueno, da gai, vamos allá. Ya se foran, e despois po outro día, pois tes a torna boda, pero ya non vai xente. Nada máis vamos que os pais e as hermanas e esa familia. Ah, despois acabouren, despois de que se levantouren, le tuvestes que dar botellas de das boas, de anís, de coñá, un licor, pa que se foran. E despois ya se foran tranquilamente, ya felizmente. E ese foi o casamento. E despois a que te... Tu ibas ao campo a traballar e... Si, home! Despois, aí, cando me casí, li vi dos hortas ya sembrás.
cun bo adito, ya tiñamos morderan adito a deiti, collemos moitos gras, porque pois a xente vivía de os gras que collías das alubias brancas, e viñamos de azarza a compralas, non sabes? E pois unha vez que ya tiñas ya tú ya de to, espois te casastis, te levaba a vidiña un prato de gras, unha barreña de galvanzos, un pocheiro da deiti, non é como agora, roupa non te daban, te daban tos comestibles de comer, te daban o xabón pa que te lavaras, bueno, te daban de to, de to, de to. E pois viña o parto. Ya cando tiñas un pequeno, maire, e aquilo ya tinchían a casa de biscochos, de magdalena, chocolate, ali había de to, de to, de to, de to te levaban a xente. Le levaban roipiñas tamén pos da galiños, e pois ina cuna que le poñamos os da galiños, que te pensabas tú que le poñamos pa que non hago que do dotis e de to maneira. Ali pois era a piel de unha res, que era unha burriguinha, pois o pilixiño lo poñamos ali pa que mixara. Mira que pois hasta había pulgas, los chismes en as camas e toda esa merda. Ai, pois eran xergas, agora tes vos colchós, tes vos de to, pero pois as xergas era unha xerga que tiña cuatro rajas. Le metías a palla balagueira, que era o centeu, que le quitabas en un trillo, e aquela palla la tiñas que meter las xergas pa dormir. Pois non había colchón, nin había nada. Despois le metías das mazarocas, aquela piel blanquiña que tenen, pois tamén la metíamos a lana pa itarte. Despois tiñas que dila a buscar, se tiñas a casa, onde habías ido a dormir, tiñas que dila a buscar as caganutas das vacas. E despois tiñas que dila a mata, que había un barreiro que era barro, levabas un sacho e sacabas aquel barro e tiñas que sobar aquelas caganutas das vacas, que non sabes o que é, con o barro e a terra, con as caganutas e o barro, e feias como unha masa, como fer un pan. Espois as puñas ali, pois divas, aí tiña un trapín ya así, cando quedaba ya niño, e tabas caganutas, pois feia así, espois ya se quitou o barro e se leitou cemento, que quedaban máis fininhas inda, non pa que che te quedara duro, pois aí con aquel trapo lo quedabas caganutas, a sala quedaba igual que isto de fininha de to. Agua y bordos, y donde estaban después, pues eran caganutas, coño. Pues eran, y las sábanas eran por sí, unas sábanas que te bordabas de tu manera o ajual, pero ahora ya hay de todo, agua y un ajual que ya ha pasado de moda. Y ya te digo, un casamento, ahora pagas un cubierto, pero después no te daban perras. Te daban eso que te digo, galvanzos y esas cosas todas de comer. La outra coisa, como queda o de achocallas? Cando daban achocallas? Ah, iso é cando unha da gala se diba a sabía había de xaula o novio, pois había quedado billúa, e se xuntaba con outro, pois despois le tocaban con un chocallo, diba máis, diba así a calle xa de xente a tocarle a chocallar. E despois elas si quería te sacaban algo, e si non, non. Pero había algunhas que ainda te sacaban para comer. Pero iso diba, aí nunca foi a esa chocallá, nunca foi, non. Cosa que nunca me gustou, A iso si que non foi aí, a da chocallá.